en concreta, en práctica, ¿no? Esa é un pouco a motivación. Evidentemente, isto, por lo menos aquí, son reflexións máis miñas que do colectivo, ainda que estou seguro que boa parte de comparte, ¿no? Que son un pouco símbolo de por que Semento, por que a Xanilla, por que Árbol, por que outras iniciativas de consumo consciente aparecen no país, precisamente, pois, bueno, con toda para traballar por un modelo diferente, non? Agora pouco o segundo das cuestións. Posa outra diapo. Esta aparece unha rapaza de nos lentes, non? Ou algo así. Non é? Vas a seguir. Ahora, ese, vale. Bueno, que Semente, como funciona? Bueno, aquí copié da página web, o sea, casi físico como podía desfacer cada de vos, porque dixen, ostras, claro, esto, claro, pensamos que tanto tempo que agora xa casi me olvidamos os principios, non? Non, é unha broma, eu como son moi responsable, moi consciente, moi coherente, dixen antes, verdad? Pois, non sei de que vai. Bueno, somos un grupo de consumo sen unha estructura diferente a que comentaba xa antes, é dicir, un grupo de persoas simplemente que nos unimos pois coa intención de alimentarnos de outra forma, de buscar pois alimentos sans, realmente sans para nós, sans para a terra na que vivimos, e para os laboratorios que os cultivan, e para os produtores que os producen. Bueno, algunhas das motivacións é crear un vínculo máis estreito cos produtores e productoras, contribuir a dinamizar o noso entorno medio natural, revalorizar o traballo do campo e do consumo, máis alá do que xa comentaba antes, do prezo, non? É dicir, valorizar a alimentación, o feito de alimentarse, e combater as grandes superficies, supermercados, bueno, xa por alguna das cuestións que eu apuntaba antes. Os criterios de consumo, bueno, esencialmente somos de que teña unha coherencia, non? Que haxa unha empatía coa noso proxecto, coa nosa comunidade, que conversamos ideolóxicamente, que eles impliquen tamén con produtores e productoras que participen no grupo de consumo. E despois algúns criterios un pouco máis, alguén podría entender triviais, pero que non son para ir ao final, non? Como pode ser a embalaxe do produto, como decía antes, a relación co grupo, é dicir, que tipo de relación hai co grupo. Moitos dos produtores que nos sirven forman parte do grupo de consumo de forma habitual, se implican nel, nos informan de como van as colleitas, de como vai o produto, os visitamos, nos visitan. Despois apostamos por pequenos produtores e produtoras. E despois, evidentemente, unha cuestión tamén de práctica, de prezo, de servicio, de posibilidade de distribución tamén, de que nos distribuan eles directamente, intentar evitar intermediarios, pero non se trata de evitarlos ou de criminalizar os intermediarios, non, ás veces. Como funciona? Vamos aí... Isto é unha diapo que corresponde ao informe que fixemos dende a Rede de Consumo Consciente Responsable fai xa un par de años, que é de conservador tamén, é un produtor de aquí de aí, que produce horta, que precisamente que nos abastece de alimentos a semente, de produtos de horta, quero dicir. Eu quero explicaros un pouco como decidimos que un produtor ou produtora abastece a semente, non? Eventualmente, o que facemos é unha pequena avaliación do produto, do produtor, visitamos a súa explotación, se posible, realizamos unha visita, obtedes información sobre o produto, sobre a producción, sobre a orixe, incluso máis alá, sobre o trato cos empregados, a fórmula de economía social ou capitalista que se escolleu. Non é importante tamén para nós fortalecer modelos cooperativos empresariais cooperativos, non? Levas a asamblea de semente, que se realiza
mesma periodicidade co produtor e se lle paga por adiantado, non? Este é un pouco a filosofía un pouco de intentar adquirir un compromiso de longa duración co produtor e produtora e que o pago sexa, bueno, non me refiro que pagamos antes de pedir, senón que pagamos o pedido e non pagamos 60 días ou 90 como fai a administración ou outras empresas, non? Esta idea. Pues un compromiso a longo plazo e tal. A nivel logístico, bueno, somos 20 familias ou 20 unidades de consumo, ou 15, sabedes, nada que ver con os 200 e pico que son en Xariña, ou os 300 e pico que deben andarse en Arbre, en Vigo. E non nos juntamos os mércores, cando non é festivo, se non é os xoves, o sea, hoxe, e recollemos a cesta o pedido que fagamos, non? E que pedidos facemos? Bueno, pois me pasas a diálogo esa bueno, máis información sobre a conserva da tabla e a seguinte un mapa. Bueno, ese é un mapiña sinxelo de onde veñen os produtos que consumimos en semente, non? Cesta de produtos frescos, locais de tempada, que son un productor de Berín, de Juan. Bueno, que nos servimos unha cesta quincenal cada 15 días por valor de 12 euros. E despois, bueno, outros produtos xa máis puntuais, poden ser quincenais ou mensuais, como poden ser, pois, lácteos, que veñen de Ulloa, ou tamén de Castro Calderas, aceite de oliva, do norte de Portugal, conservas de peixe, de Cariño, do norte da Coruña, carne de aquí de Ourense, carne ecolóxica, pan de Monforte, tamén de feña ecolóxica, pastas, arroz e legumes de Colecera, de Aragón, despois outros produtos, bueno, mermeladas da zona do Sil, de Parada, e café, pois hai, creo que hai un café de Nicaragua, bueno, algúns produtos un pouco, hai tamén de xusto, que se piden de forma puntual, bueno, un pouco ponemos en antecedentes do tipo de produtos que somos capaces de abarcar. Pero a pregunta é para todo demais que, non? O sea, porque nós vamos moi coherentes, nunca vamos ao supermercado, estas cousas non son guais. Entón, que para todo demais que, o sea, para froita, para frutos secos, para especias, para todo de limpieza, higiene. Eu teño unha lista que me pusemos a facer outro día, higiene personal, cosmética, xoguetes, mobles, roupa, calzado, e muitísimo máis, non? Servicios de transporte, seguros, servicios como enerxía, augas, telecomunicaciones, a banca. É dicir, somos consumidores responsables de haceres. E todo demais que, bueno, me posa a seguinte diálogo, por favor. Esto é un cafequillo, non? Vale. Bueno, aí fío co que comentaba xa antes, non? É dicir, a necesidade de tecer redes de economía social, de economía solidaria. Este é un esquema que lle roubei a última revista de setembro, que non federa fin, non anegué, e que, bueno, marca un pouco a economía solidaria como unha salida para superar o modelo capitalista, no que nos atopamos con moitas incoherencias. Por eso eu bromeo un pouco coas incoherencias, para romper a tensión que se crece aquí no ambiente a cada seis que tendes. Pero a cousa é que se trata na realidade, esa é a realidade, porque a economía solidaria convive con infinidade de modelos e de filosofía, de partes da filosofía capitalista, ¿no? É necesario esa convivencia por agora está aí, esas incoherencias temos que combatilas, pero están aí. E o modelo que queremos está á dereita, ¿no? Con unha economía solidaria, social, na que vamos facendo redes, na que construímos pequenos proxectos, en as que bueno, pues vamos realmente creando un modelo diferente de forma de actuar, ¿no? Entón, bueno, o consumo consciente é parte dun todo, non? Ao fin e ao cabo, o consumo é un acto máis, pero está tamén a cuestión do aforro, está a cuestión tamén da inversión, está a cuestión tamén de, bueno, de moitísimas cousas, non? Como dicía antes, aí temos moitísimas alternativas, non? Realmente, ás veces non somos conscientes, porque non vamos a falar da Xariña, vamos a falar de semente, pero que hai de coco, fiar, de bancario, cooperativas de seguros solidarios, como ARC, que están sendo producción de distribución de enerxía, como son enerxía, que hoxe, bueno,
feliz porque atopei nunha tenda aquí en Ourense, en riba da mesa, un folleto de Som Energía, que ximos impresionante, xa está aquí. Bueno, medios de comunicación, ¿no? Antes non falei da comunicación, pero é certo, non voy a falar con María mañá. Medios de comunicación como Diagonal, Plaza, Rebelión, Radio Montreal, por suposto, nós formamos parte dese tecido, non? Dese tecido que no gráfico ese tema aparece, pois dentro do movimento do consumo, da soberanía alimentaria e do traballo pola economía social e solidaria. E todos somos e formamos parte un pouco do mesmo curso. Eu quería propoñeros, xa chego ao final, unha proposta, non? Outro día, compartindo emails con unha compañeira feminista que, pois, hai unha frase que como que me gustou moito que poña, o mundo cambia co teu exemplo, non coa tua opinión. Bueno, non sería tan duro eu, pero bueno. Eu creo que é unha gran verdade, non? Ou polo menos que cambia máis co teu exemplo que coa tua opinión. Porque eso de digo que eu fai o que eu digo, pero non o falo, non? Está bastante de moda. Ou agardemos que o 15 pues, o desdeño, non sea definitivamente. Entón, eu quería facer algo con vos que era simplemente contamos unha pequena historia e despois o facemos. Fai 3 anos estábamos facendo unha charla parecida a esta, en concreto vamos falar de comercio xusto naquele momento, e na sala, pois un grupo de xente, pois dixo, por que non pasamos unha lista e a xente que este interesada en consumir de maneira responsable, ou a xente que este interesada nestas cosas que están a falar, pois falamos mañá, nos escribimos e vemos a ver se chegamos a algún lado, non? A realidade é que semente ten, non? E o ideal sería que surgieran moitas iniciativas na cidade dese estilo ou diferentes que decidan que é o seu propio destino, pero que vayan con esa mesma filosofía, non? De traballar pola economía social solidaria e pola soberanía alimentaria. Isto foi en Allariz e hoxe se chama Agregar, non? É un proxecto que leva 3 anos funcionando, semellante a semente, máis ou menos o funcionamento, é algo que a verdade é que verlo nacer desa maneira naquele instante por obra un pouco grande da xente que estaba ali, pois foi unha gran alegría, non? Eu a proposta quería que hoxe saíra da mesa, pero porque estou seguro que está desexando tamén. Me pasa a seguinte idea. É unha do pincel. Bueno, é que os marcos que teñen, non comprendes un marco. Sí. Esa. Vale. Bueno, eu simplemente vou pasar unha foto, vale? Que pon, eu quero consumir de forma consciente. E, a idea simplemente é que se queredes, pois apuntades aquí. A intención é facer algo máis alá, porque, claro, queria escoitar a min falar, pois, interesante, pois, o xusto, non? A xa é moito máis interesante, por outro lado, pero a cuestión é que, aquí os apuntades eu me podo comprometer, me comprometo a coller todos os mails, juntarnos e poñernos en contacto, non? A todos vos, e se xurde algo de aí, pois para adiante, non? Algo que sexa, pero por lo menos que estos sitios, estos espacios de creación, como 15, como esta charla, conferencia, debate, coloquio, como quieras chamar, pois a ver se vale para algo, non? A ver se avanzamos un pouco máis alá da reflexión ou da filosofía e pasamos os feitos, non? A acción. Entón, vou paso por aí. Esa está, podes poñer a última de apunta. Sí, que se me bueno. Un pouco chorar. ¿Queréis preguntar algo? ¿Comentar? Si no, ante todo, a preguntar. Sí, bueno, me gustaría preguntarse, eso que no me levanta ninguna mano. A os dous, vamos. Como facedes
teñamos en o CAER, o Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica de Valencia, ou tedes así, como faceres para saber, para seguros de que é ecolóxico e todo isto? Bueno, no caso precisamente non. De feito, o principal vinculación que temos cos produtores é persoal, que consideramos que hai que ter, non? Excepto que non se pode facer sempre así, non? Son consciente de que temos visita a Nicaragua para los cafetais e coñecemos cooperativas que producen, non? Café, por exemplo, non? Pero si coñecemos os proxectos, si baseamos a nosa... nos basamos na confianza, non? En o caso da maior parte dos produtos, gracias a Dios, hemos visitado a exportación, hai produtos que dificilmente ofrecen unha garantía ao ser ecolóxico, as conservas de peixe, por exemplo, non existe que usar unha certificación para este tipo de produtos. Si o mellor para o xente que levan ou para cosas así, pero non para produtos en sí mesmo. Hai outros produtos, pero son sobre todo relacións basadas na confianza, cercanía co produtor, é o que consideramos o principal, o que nos dá a garantía máis alá do que hai algúns produtos que sí están certificados, Bueno, no caso da Xoniña, é parecido. Eu creo que vamos ter que falar aquí dos distintos modelos que hai de cooperativas, porque hai diferencias importantes, porque, no caso da Xoniña, nos temos entre 80 e 100 proveedores, é bastante xente, e tens bastantes produtores locais. Os proveedores que non son locais, nós sí que pedimos o tema do Consello Regulador. Un Consello Regulador non dá, porque é xente que non temos posibilidade de ir ali, de ver, de coñecer, de saber. Despois, os produtores locais empeza a problemática. Porque aquí suceden moitas cousas, non? Na práctica, o que estamos facendo nós é que casi todos os produtores locais cos que traballamos están no CREA, pero non todos. E hai un par de excepcións, e é porque, por o tamaño, porque son produtores moi pequenos que son socia da cooperativa, que nos coñecemos de sempre, que vamos a ver, que os coñecemos, e ademais, no noso caso, penso que aquí neste tamén, nós podemos coller a cooperativa e coller un produto e mandarlo a analizar e ter a mesma garantía que ten o Consello Regulador. Collemos unha nosa de produto, levamos ao laboratorio de fitosanitario de Mabegondo, facemos un análisis de residuos de pesticidas e temos a mesma garantía que ten o Consello Regulador. Eso o facemos, non digo que moitas veces, pero bastante a menudo. Claro, nos axuda bastante isto, pero que despois con isto digo que empeza problemática porque, entendemos que para un pequeno productor o tema do Consello Regulador é un problema, é unha barreira de entrada para moitos pequenos produtores. Hai que pagar, hai esa paradoxa de que aquí que está facendo ben as cousas ten que pagar, que contamina non paga, non necesita ningún tipo de pago. No Consello Regulador, cando teñen moito trato con eles, están saturados, están superados, están sin fondos e non poden non dá abasto. A mesma cooperativa Xoniña está inscrita no Consello Regulador como productora. Nos temos terras, que alquilamos terras por parte da cooperativa, que regan socios e estamos plantando ali, plantamos cereal, plantamos patata e está inscrito no Consello Regulador. Eu me fixen todo o tema de proceso, de inscripción, entendo que é un problema. Para un pequeno productor é un problema. Pero, despois, sabendo isto, que aí está problemática, o ano pasado, hicimos en asamblea, vamos facilitar as cousas aos pequenos produtores e vamos a empezar a traballar desta maneira. Recollemos o produto e levamos a Centro de Investigacións Agrarias que non analicen, porque aparte que barato, por 10 euros te dá un análisis. Tens que mandar o produto barato, todo eso, pero vamos, que non é asequible, é totalmente asequible. E empezou a chamar xente, claro, pois eu traballo no ecolóxico, e, pois ali vamos a mirar a tela, eu creo que o 90% dos casos, o primeiro que faces
para ben ou para mal, se diga isto sí e isto non. Despois tamén, atopamos que ese regulamento, que o regulamento, sabedes, é un regulamento de ámbito europeo, que aquí pues, hai unha serie de consejos reguladores, aquí no, a nivel estatal, que en cada comunidade autónoma aplica ese regulamento. Van os técnicos e van a ver cada conductor que se quiere inscribir, van a ver para ver que se pone que cumple, ¿no? Con esa normativa. Claro, a nosotros se va a ser que son productores que decían que sí, que totalmente, que trabajan ecológico, pero no de coño, ¿no? Por muchos problemas. O sea, el tema de lo siempre no sabe lo que estás utilizando, pues no, que yo no tengo que ver. Yo tenía una vecina en Pontevedra donde vivía que decía que trabajaba en ecológico, porque no, literalmente, porque no me enchía o rego. Non enchía o rego. Non sei como falar, sei que un esto me llega pero, vamos, que non cubría, non botaba tanta porquería no rego como para chegar hasta arriba. A vecina sí que botaba hasta arriba. Ela botaba un pouco menos, entonces era ecológico. Ela traballaba en ecológico. Pues é un pouco que sucede, ¿no? Que, bueno, é moi humana, o sea, a todos nos parece que facemos ben as cousas, pero, claro, despois, claro, ese regulamento, chegas a monte de toleis e ves que, a ver, hai cousas que valen, hai cousas que non. O regulamento lle teño máis crítica. A mí non me parece que o tema de animal que o trate ben. Da pé a que se pase por ecolóxico cousas que non, que ni coño. Poden estar unhas galiñas e son ecolóxicas porque teñen a superficie, pero despois non teñen unha bolera fora, non poden salir, chega calor, non salen, están todas afinadas. O sea, son ecolóxicas porque teñen os metros, pero o tratamento non é ecolóxico. Pois está como ecolóxico, eso sucede en Galicia. O pasa, por exemplo, con el regulamento de creo que eran 5 kilómetros de distancia a carreteras para apicultura. Eso aquí é impracticable. La única zona que é apta para ver ecolóxico aquí en Galicia está no Coruña. Non é posible. O sea, na provincia da Coruña, pois tiene un compás e mirei ali, no que das placas de Duero, 5 kilómetros, non se pode na provincia da Coruña. Entonces, claro, ese regulamento vale en otras zonas, aquí non. Entonces, a ver, todo ten pros e contras. Pero, bueno, o tema de... Aí ese problemático, vamos, o comento, porque, claro, a idea que temos cooperativas como a nosa é de promover a os produtores locais, que queremos que se desenvolva o territorio. Pero tamén aí acontece unha cousa, é que, a ver, o que queremos non é que unha persona te vende a casa de plugas, non? O que interesa unha cooperativa como a nosa é que haxa xente que poida vivir do sector primario. E iso cambia muitísimo, bueno, cambia toda a película, porque hai un salto moi grande, non? Entre o que é a horta caseira, a horta de autoconsumo e a horta na que ti queres xerar unha produción suficiente como para que te permita uns ingresos dignos. Eso é complicadísimo. Eso hai moi poucos produtores aquí en Galicia que o consigan, moi poucos. E entonces, claro, te das conta, a mellor que o tema do Consello Regulador, aí hai un debate, eu non é que tome parte, porque non é que me teño claro, pero te das conta de que algunas veces queres traballar con un productor que non está no Consello Regulador e que está taponando a outro que sí quere estar porque quere facer as cousas máis amplias como para, claro, por onde va, o sea, deixas a este que o mellor, pois, o fai millor, pero que quere 4 leitugas nada máis porque é vaqueiro, sabe, por caso, porque ten outro chollo, porque queira. E claro, o sea, a mellor esta persona, sí, pues traballa moi ben que ten o mesmo produto, pero está taponando unha salida para unha persona que sí quere vivir deso. Entonces hai un debate, eu non tomo parte, pero planteo pues, o debate, os temas que hai. Organizando as actividades formativas para os productores. Sí, estamos colocados para hablar con eso. Estamos volcadísimos. Este curso, montamos 3 cursos de agricultura ecológica, pero temos un problema grande. É moi fácil para nós organizar cursos pequenos ou a nivel de horta de casa. O que nos resulta moito máis complicado é montar unha formación profesional. Eso estamos co proxecto para o próximo ano de facerlo. Xa contactar con terrenos, facer, bueno, toda unha serie de un curso xa
Bueno, temos un convenio ahora tamén para o próximo ano con varios centros formativos da comarca, fixemos na Mesoliña, un convenio para formar a rapaces entre 18 e 25 anos. Vamos a formar a 15 rapaces, 3 meses de teoría e 6 meses de prácticas en explotacións ecolóxicas da zona. E, bueno, estamos volcándonos bastante con isto, pero o problema que ten isto é que é lento, é moi lento. E unha produción tarda moito en... Nos estamos recibindo xente con intención de montar cousas todas as semanas. Eu esta semana tenía 4 personas que vinieron... Esta semana tenía 4 personas, exactamente, que teñen idea de montar un tema ecolóxico. Que pasa? Que unha cousa son os que chegan, non somos que queren facer, outra cousa son os que chegan a facerlo realmente. E a maioría de parte da xente queda no camiño, porque é moi complicado, porque é lento, porque ti empezas, unha persona que empeza nesto ten que ter uns fondos, ten que ter... É como a nós, cando me preguntaba como empezaches coa cooperativa, pois empezamos porque tiñamos un colchón familiar e podíamos estar anos sin cobrar. Pois unha persona que empeza a traballar desta maneira é igual. Xa empeza en ecolóxico, pensa que para chegar a eso, de vivir, por lo menos pois ter unha media xornada, vai botar anos. A xente que chega con isto, eu digo, mira, o primeiro ano nada, o segundo ano vas a empezar a desesperar, o terceiro ano vas a estar totalmente desesperado, o cuarto ano vas a ir sacando algo, o quinto ano empezar a seguir tirando e xa é paciente, non vas a ir máis nada, o sea, si seguirás tirando. Xa vai así, a ver si despois a xente, bueno, es que despois si a xente se pode empezar a xuntar e montar cooperativas e tal, podemos empezar a mellorar toda a calidad de vida, pero que tampouco se quere facer, dicirle xente moi bonito todo, veña a entrar e non te veña a ir variante, porque non funciona así, é moi complicado para a producción primaria. Sí. Una pregunta, ¿cuántos vienen a costar por aquí las cosas? Una cesta de fruta, por ejemplo. Porque aquí el problema es que una cesta de quincenal, ¿cuánto puede salir? Por ejemplo, ¿cuánto podría salir? Y después, el problema que falabas de los supermercados, vamos a ver, hoy en día hay la sensación de que es mucho más cara a cesta y por los sueldos que hay y la sociedad que tenemos, pues sí, realmente es imposible a nivel ecológico competir con un supermercado cuando pueden darse un producto muy barato, porque esa es la teoría de que es muy barato el supermercado. Pero con nosotros 600 euros, 500 no puedes abarcar ciertos productos a ciertos precios. Ahí es una forma, como decía, de poner eso en la sociedad. O se intenta primero que a xente tenga máis poder económico para poder abarcar esos productos que a mellor facedes vos que son mellores, pero tamén a mellor son un pouco máis caros. Porque se a xente non ten con que comprar, a mellor había que empezar tamén por empezar a pedir unha subida de sueldo mínimo interprofesional, que non sean 600 euros, sino que sean 800, 900 o 1000. Porque es que si non chegas a eso, nunca chegarás a que a xente porque está desofertando aunque sea muy mayor. Sí, bueno, no noso caso as cestas quincenais son 12 euros, pero claro, é moi relativo, porque claro,